Boas noites. Seguimos un día máis coa operación Pokémon. O principal imputado nesta causa, Francisco Fernández Liñares, mantiña o seu poder no Concello de Lugo, incluso anos despois de deixar a súa concellería. Así o publica hoxe o xornal El Progreso. Ata o intre da súa detención, Francisco Fernández Liñares seguía a ser unha persoa cun enorme poder dentro do Concello de Lugo. Semella estrano que unha persoa que xa levaba varios anos lonxe dunha concellería teña ese poder, pero os contactos que tiña servíanlle para influir no día a día. Así o publica hoxe o xornal El Progreso, que amosa a Liñares como un edil na sombra e como unha persoa que sempre presumiu de ser un concelleiro mellor que os seus compañeiros do goberno local. Aseguraba que era mellor simplemente por levar as concellerías de Economía e Urbanismo, calificadas como importantes. Por iso sentíase co dereito de axudarlles, o que desembocou en diversas liortas con outros compañeiros de goberno. Pero sí que era certo, tiña plena confianza do alcalde José López Orozco, que deixaba en mans de Liñares os asuntos máis comprometidos. Tras a súa marcha do Concello cara á Confederación Hidrográfica Miño-Sil, trasladou a este novo ente o seu xeito de xestión, polo que aumentou as súas influenzas. Coa chegada do Partido Popular ao poder no ano 2011, tivo que deixar o seu posto na Confederación, pero os seus coñecementos e influenzas permaneceron intactos, ata o punto de tentar que o Grupo Avanza se fixera coa concesión dos autobuses urbáns de Lugo en detrimento da empresa Monbus. A instrucción do doble crime de Burgás pecharás o día 11 deste mes con audiencia preliminar. É o paso previo ao sinalamento do xuízo oral que terá lugar na Audiencia Provincial con xurado popular. A Audiencia de Vilalba pon fin á fase de instrucción despois de case 2 anos de investigación para determinar as causas do asasinato de Víctor Hermida e do seu fillo. O fiscal pide para cada un dos acusados, Juan José Calaza e Brais Lozano, 74 anos de cárcere, 25 por cada asasinato e 19 polo intento de asasinato da esposa e nai dos falecidos. Tamén outros 5 anos por un delito de roubo con violencia e 165.000 euros de indemnización. Novo episodio nas obras de Paradai. Hoxe o voceiro do goberno local anunciou que o Concello de Lugo xa conseguiu o permiso de Adif para que a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras poida comezar os traballos na zona. Luís Álvarez foi moi crítico e afirmou que a propia Adif lles confirmou que era a Xunta quen tiña as competencias para pedir esta autorización e non o Concello de Lugo. Álvarez dixo que agora que o Concello fixo máis do que lle permitían as súas competencias e de que a Xunta conta con todos os permisos, agardarán 24 horas para constatar que, tal e como dixo o conselleiro, as obras se reanudan de xeito urxente e non poñen máis excusas. Que vamos a ser 86.400 veces máis xenerosos 86.400 veces máis xenerosos do que pediu o propio conselleiro, que dixo que desde que estivesen todos os permisos, a obra se iniciaría desde o segundo cero. E por que digo 86.400? Porque son os segundos que hai desde hoxe ata mañá a esta mesma hora. Non lle damos un. Dámoslle 86.400 segundos, 86.400 veces máis. A ver se é certo que mañá teñen ali algo máis que unha excavadora quitando restos de vegetación, que foi o único que fixeron ata este momento. E, polo tanto, non sei, o mellor non temos tempo, pero o mellor mañá vamos a supervisar nós se a obra se iniciou ou non se iniciou. O Concello de Lugo sí que lle facilitará as informacións, a documentación requerida ás liquidacións do sistema de ahora ao Partido Popular, tal e como pediu onte o edil Antonio Meijide. Así o dixo hoxe tamén Luís Álvarez, que aproveitou para ser moi crítico coa actitude e insinuacións vertidas onte por a Meijide.
Non, non lle quepa máis mínima dúbida. Como non o vamos a aportar? Como non as vamos a ter? Claro que sí. Claro que sí. Agora, tamén lle digo unha cousa. Pareceme lamentable o que teñen que chegar a facer algúns para xustificar a súa dedicación exclusiva. Este señor ten que ter cuidado co que está dicindo. Ten que ter cuidado porque, evidentemente, a mí me dá a impresión de que está xogando con cartas ou está xogando un xogo de cartas no que descoñece as reglas e descoñece as propias cartas. Entonces, hai cousas moi peligrosas que non se poden decir con tanta alegría como as di o señor Amigide. E a mí me dá a impresión de que o señor Amigide é unha marioneta do señor Castiñeira. E me dá a impresión de que o señor Amigide di cousas que o propio Jaime Castiñeira non se atreve a decir. E manda a este concelleiro a dicilas. Luís Álvarez tamén falou dunha actuación moi agardada. A aprobación do pliego técnico de condicións para a renovación da rede de abastecemento de Montero Ríos. Tamén se contempla arranxar os problemas da rasante na confluencia entre esta rúa, entre Montero Ríos e Rafael de Vega. A aprobación do pliego técnico de condicións para a renovación da rede de abastecemento na rúa Montero Ríos, que, como saben, tivo numerosas averías a finais do mes de decembro e, polo tanto, procédese a súa renovación con un prazo de execución dun mes e medio e por un importe de 104.793 euros. É un procedimento negociado por urxencia, porque evidentemente, aínda que o suministro está garantizado, porque hai unha tubería provisional posta, temos que proceder a esa renovación da forma máis urxente posible. Por outro lado, quería dicirlles que esta actuación xa levaba, desde o seu orixe, a eliminación dos problemas que existen no encontro das rasantes entre Rafael de Vega e Montero Ríos. E digo isto tamén porque non me sorprendeu, porque xa non é a primeira vez que pasa que o Partido Popular pide cousas que xa saben que están en tramitación. E digo isto porque a semana pasada o señor Amigide tuvo a ocurrencia de pedir públicamente que resolvésemos ese problema de rasantes. E tamén podo dicirlles que, evidentemente, adiviñar o pasado é a virtude máis frecuente dos que nunca se equivocan. É dicir, o señor Amigide xa sabía que dentro desa obra estaba prevista esa eliminación de rasantes e pediu, supoño que ahora dirá que foi gracias ao Partido Popular. Pero, bueno, as datas son as datas e o que teñen pode constatarse que efectivamente esa actuación estaba prevista antes de que o señor Amigide tivese esa innovadora e brillante idea. O vindeiro luns no Colexio Illa Verde comeza unha nova edición do programa Almorzos Saudables organizado polo Concello de Lugo e no que participan os 23 colexios de primaria da cidade. O obxectivo é que os nenos aprendan a comer saudablemente, evitando malos hábitos para evitar enfermidades cardiovasculares e problemas de peso. Tamén aprenderán que o almorzo é a comida máis importante do día e que, polo tanto, ademais de alimentarse ben, deben comer a modo e sentados, con tranquilidade. Ademais, este ano hai unha novidade, sustitúese a mascota do programa, Cunquín, por Dona Enriqueta para que os cativos poidan desfrutar do teatro de Monicreques. Durante a presentación desta nova edición, o edil de Servizos Xerais admitiu que pola crise económica, nos últimos anos o Concello detectou que hai máis nenos, entre 2 ou 3 casos por centro educativo, que acuden a clase sen levar ningún alimento para o recreo. Que se vai iniciar o día 10 de febreiro no Colexio Illa Verde e que rematará o 4 de abril diríxese a un total de 1.840 alumnos de 23 centros, dos cuales 14 son colexios públicos
7 concertados e 2 privados. En realidade, están aquí a totalidade dos centros. Como novidade, este ano desaparece ou xubílase Cunquín como símbolo destes almorzos e é sustituído por esta boa señora que temos aquí, a tía Enriqueta, que é un persoaxe do grupo Matapiollos e que acompañará a actividade con un teatro de monicreques en todos os centros, pois co obxecto de, ademais de proceder a dar un desayuno con todos os ingredientes necesarios para a alimentación, ter tamén unha actividade de concienciación. Despois das fortes choivas das últimas semanas, esta é a imaxe que deixa hoxe o río Miño ao seu paso por Lugo. Un caudal moi abundante que xa produciu algunha inundación no restaurante O Muiño e tamén no Club Fluvial. Ademais, esta madrugada entrarán 2 novas borrascas que afectarán a Galicia ata o venres. A Dirección Xeral de Emerxencias alerta deste temporal de nivel laranxa por vento en terra, polo que se decidiu suspender todas as actividades extraescolares, pero non a actividade docente nin o transporte escolar. Ademais, o Concello de Lugo decretou o peche dos parques Rosalía de Castro e da Milagrosa para previr calquera accidente. Despois de 2 derrotas consecutivas, o Breogán tentará recuperar a senda da victoria na pista do Burgos, un equipo que Lisardo Gómez cualificou como o máis en forma da Liga. Había muchos jugadores nuevos, tienen que adaptarse al sistema de Andreu, ¿no? Muchas defensas alternativas, ahora pues ya las tienen bastante conjuntadas. Ahora creo que a nivel defensivo pues han mejorado mucho, incluso jugadores a nivel ofensivo pues cada vez están más involucrados, más centrados o más acertados, como se le quiera llamar. Aparte de eso, yo creo que, exceptuando lo de Jorge García, pues el tema lesiones, que hubo momentos que tuvieron problemas de lesiones, lo han ido solventando y que se les ve que cada vez son más equipo, cada vez juegan mejor y sobre todo están más conjuntados. De hecho, estas rachas de victorias que llevan seguidas no es casualidad. He visto los últimos 5 partidos y se les ve que ya empieza a parecerse mucho a los equipos de Andreu. Olmos, que está haciendo una gran temporada. No hay que olvidarse de Antonio Peña, abierto incluso, aunque no esté metiendo, pues es un jugador que jugando abierto puede hacer daño. Esa posición de 3 o 4 abierto. Y para mí tiene vamos a ver, al pívot más deseado, ¿no?, de los últimos años, ¿no? De hablar de Taylor Copper haces hablar de ascenso. Con lo cual, pues a lo mejor no está haciendo la temporada, o no le estaban buscando lo que deberían, o bueno, no sé por circunstancias, pero parece que empieza a funcionar y es un jugador que a nosotros sí a lo mejor nos puede hacer daño, ¿no? Por sus características físicas. Nosotros a lo mejor no tenemos gente tan física, tan fuerte, pero para mí es clave. Creo que la batalla interior va a ser clave, muy importante, pero bueno, no hay que olvidarse de la línea exterior, ¿no? Roma Bas, Tom Mares, Jeff Xaver, ya jugadores experimentados, que tienen ascensos también, o incluso, bueno, Mares no ha ascendido, pero le peleó el año pasado por todo, con Andorra. Y pues 2 bases de lo mejorcito de la liga, ¿no? A ver, Sabat, ya lo conoce todo el mundo de lo que es capaz, y Aguilar, pues que un jugador con mucha experiencia también, que les ayuda mucho. Creo que si a Burgos algo lo define es el bloque, no solo Pepe Ortega, que es el jugador más en forma suyo y que está jugando a un nivel tremendo, sí, pero yo creo que ellos tienen muy buen bloque, tienen de todo, tienen tiradores, tienen gente para postear, tienen para jugar abierto. Es una plantilla muy bien hecha y que ahora que empieza a estar el equipo trabajado, yo creo que es de lo mejorcito de la liga. Despedímonos coa mostra de Santiago Catalán que se pode ver na Galería Clérigos, pero lembren que a información continúa, como sempre, no xornal El Progreso e no portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teña moi boa noite. Vémonos mañá.